Todo o que teña que ver co bueu, todo o que teña que ver co morrazo, o mundo todo lle interesa. Un aplauso para Manuel Aldao. Todos estes traballos sempre os fixen desde o cariño, desde un sentimento hacia eses elementos ou situacións que foron unha parte intrínseca na miña vida. Manuel Aldao na nosa cultura, na cultura de Bueu, é o feito de ser un pioneiro. Moitísimos dos campos da investigación foron abertos por el antes de que ninguén se ocupase. No eido da etnografías, tanto os moiños como os cruceiros, da investigación das embarcacións tradicionais, o seu traballo sobre o bote polveiro tamén é pioneiro, sobre o reparto das augas tamén é pioneiro. Entón, el abre un montón de campos e un montón de camiños que logo vamos a aproveitar todos os demais. É unha persona que se involucra absolutamente na identidade do seu povo, estudia aqueles elementos que son moi identitarios da cultura e do patrimonio da súa comunidade. É moi relevante como memoria viva dos últimos 70 anos do Bueu cultural. Recordo que entrei en Masó un mes antes de casarme e a partir de aí eu fixen a miña vida un pouco á sombra. Eu prestaba o meu traballo, eles daban un sueldo, pero vamos, todo o meu traballo consistía en Masó. Foi unha persona realmente moi eficaz, unha persona na empresa que tivo moito peso por aquelas oficinas que el levaba, e que ten unha memoria privilexiada e para nós é unha fonte de información esencial. É un arquivo vivo da empresa Masó. Dos anos nos que ele estivo na empresa, desde os anos 60, realmente e tamén durante todo o proceso de peche. A miña relación con o Museo Masó era simplemente eu era un empleado de Masó Hermanos, se queres aquí en Bueu, pois un empleado de certa categoría, porque lóxicamente tiña esa relación co museo de un pouco de vigilancia, de procurar que estuvera limpo, porque xa digo, nesta última etapa non se enriqueceu o museo grandamente. Isto lle facilitou ter acceso ao que era o Museo Mariñeiro, do cal el foi un mantedor durante moitos anos dese museo. E iso lle dou pé para manexar moita información e querer tamén transmitir esa información. Tiña a disposición todo ese material que pudera necesitarse en algún momento en algúns traballos, necesitei e consulteinos. O Sáñez Reguat foi un documento importantísimo, unha colección importantísima sobre a pesca e sobre tal, que eu teño consultado moitas veces. Era un pouco de suerte, non? Poder dispor de todo ese material para consultalo. Mentres o museo foi un museo privado, el en algún momento foi o responsable de atendelo un pouco. Despois, el foi unha persoa que no momento de transición axudou moito para que as pezas quedaran no museo, para que se ordenaran ben, para que o material estuvese ben clasificado. E despois, desde a súa apertura, el o que fai é doar material seu, pois, por exemplo, antigos catálogos publicitarios, pezas como troqueles, etc., que estaban nas súas mans. Considérase un custode, e nós consideramos tamén como un custode de todos esos bens que se hubieran perdido, e que nel hai, aparte do arquivo de personal que fundamental para unha empresa, é que hai tamén pezas que son únicas e que tiña el que soubo conservar como a campá
coa que se tocaba para iniciar a xornada e finalizar a xornada laboral, envoltorios, latas, material de oficina e, sobre todo, bueno, os libros de inventario da fábrica que tiña, el conservou o libro de inventario da fábrica da perfección do século XIX, que era a primeira fábrica. Supo guardar a placa do forno de cocción continua, que foi unha patente de Massó, que foi fundamental no desenvolvemento da industria conservera nos anos 50, non só da empresa Massó. Un dos conxuntos, os últimos conxuntos que donou, importantísimo tamén para o museo, porque son os tacos de impresión dos diseños que fixo Federico Rivas, que era un dos diseñadores máis importantes dos anos 30 en España, que fixo para o catálogo da conservera Massó no ano 24, que a colaboración de Aldao é inestimable, é o colaborador que todo o museo pode soñar de ter, porque é un informador, é un compañeiro, é un amigo, é un doante de un nivel que para nós é esencial. A primeira navegación que fixen a vela foi nun bote polveiro. E desde eu vivía un poquinho máis arriba, vivíamos na Graña, e desde ali vía chegar sobre as 3 da tarde, vías que empezaban a surdir sobre o mar puntos blancos que eran as velas de todos os botes polveiros. Mirábalos vir conversendo no porto de Bueu. Entón tiña ese sentimento, ese recordo dese bote, e cando mirei o último que había na playa queimar nunha fogueira de San Xoán, dixo, o bote polveiro merece un recordo. El fixo o primeiro traballo sobre o bote polveiro de aquí de Bueu, foi baseado nun bote que había no museo. El, como tiña acceso ao Museo Massó, posto que era o último encargado da fábrica, pois debeu mirar o bote ali moi quieto, moi parado, que dixo, coño, isto hai que darlle movimiento. E fixo un pequeno, pero moi bo traballo sobre a nomenclatura do barco, as pezas, todo referente ao bote polveiro. A primeira revista que fixemos foi con ese traballo. Falamos co el e moi gratamente nos cedeu o traballo para poder publicalo. E foi a primeira revista que fixemos, unha revista moi pequeniña, moi sinxela, pero bueno, que nos dou pé para poder seguir facendo revistas hasta hoxe. O bote polveiro de Bueu foi unha embarcación que foi evolucionando según as peticións que o mariñeiro lle planteaba o carpinteiro de Ribeira. Un pouco máis de patoque, faimo que sea un pouco máis arrufado, iballe creando unhas necesidades. E así chegouse a unha embarcación que, sin distanciarse moito de outros puertos, si era distinta. Era o bote de Bueu. Que chamaban os de outros puertos, chamaban os galos, polo ben que navegaban, dice que os mirabas navegar, agantaban moi ben unha vela de vento sin volcar, non? Porque canto máis escoraban, como eran moi panzudos, aumentaban o contacto coa auga, do barco coa auga, e ofrecíalle máis resistencia, eran potentes e tal. Pois para nós, Aldao, abreunos un pouco os ollos do rico patrimonio cultural e etnográfico que temos aquí na zona. Pois, como na maioría dos lugares, os muiños deixáronse de utilizar, as silvas pois os engulliron. E el, co seu traballo etnográfico, o seu traballo sobre os muiños, pois nos fixo ver o que tiñamos aquí, pois un patrimonio que estaba a piques tamén de desaparecer. Ahora mismo o muiño que está moendo o Millo Corvo é un muiño da presa, pero logo pois fixemos un gran esforzo entre varias asociacións, pedimos unha subvención e nos concederon a Unión Europea e restauramos os 3 muiños seguintes, que é o muiño de Vilas, o da Lase e o de Santos. E cando foi a inauguración, pois veu a dar unha charla do seu traballo, e a verdad que sempre
que requeríamos para algo ou algunha, sempre colaborou con nós. Eu empecé non a investigar, senón a querer facer resucitar a memoria dos muiños, porque miraba que estaban completamente abandonados, que estaban nos anos, isto hai 40 anos cando eu fixen este traballo, os muiños nadie se acordaba deles. Era un patrimonio cultural que estaba aí totalmente abandonado. E entón, bueno, antes de que desaparezca, vou non a facer un pouco co afán de que os meus fillos teñan coñecemento do que era un muiño, como funcionaba, como se chamaban as pezas. Fixen un inventario dos muiños da Península do Morrazo. Pero sempre nacen desde o sentimento. Era un sentimento de perda respecto do vocabulario. El percibía que o seu redor, a xente nova, xa non sabía o que era pois unha peza dun muiño, non sabía, non coñecía nada de ese vocabulario. Entón lle pareceu unha pena que eso se perdese e quiso recuperalo. A agua era do muiño todo o ano, excepto o sábado. O sábado, a agua do río dedicábase a regar e a fertilizar os campos, pero o resto dos días era do muiño, hasta chegar o mes de xuño. No mes de xuño, xa o muiño tiña que compartir a agua co rego do millo. Cando me puxen a facer o estudio do reparto das aguas, que máis que nada valíme da miña memoria, dos meus recordos, e do trato coa miña familia, do que eu recordaba, unha das cousas que me chocou foi como se conseguiron poñer de acordo a tanta xente para repartir un ben tan importante e tan escaso. Digamos que tiña como unha fascinación por ese esforzo, por esa capacidade que tiñan as persoas para repartir o que era moi escaso. E iso o levaba sempre a falar dese tema constantemente, sempre un pouco ás veces idealizando, pero empezou a investigar e a profundizar moito máis neso, e a publicar na revista Adra, que é a revista do Museo do Pobo Galego, 2 artigos sobre o reparto das augas en Meiro e en Bon. Unha cuestión moi curiosa de Aldao é que, sendo xa maior, estando xa xubilado, resulta que se aficionou á escultura. Empezou a esculpir, entón, ten varias obras. Unha delas é un cruceiro moi original, porque a min o que me gusta de Aldao como escultor é a súa capacidade para a composición. Por lo menos a min gustame moito, son moi ben elaborados intelectualmente e pois traballados manualmente con unha perfección pois moi salientable, non? Traballo sobre os cruceiros, como sabedes, publicouse no Candil unha parte del que é Cruceiros, cruces e pezos do Concello de Bueu, e fixera ese traballo dos cruceiros e entroume así ganas de a ver se era eu capaz de facer un cruceiro, de esculpir un cruceiro. E, efectivamente, a facer un cruceiro, e, bueno, máis ou menos, o cruceiro saleu. Pero eu dicíalle, madre mía, ti estás loco. Que vas a facer un cruceiro cunha imagen? Bueno, e fixo. E cando fixo, bueno, celebrouse arriba unha festa de... Veu o cura bendicilo. Ademais do cruceiro, que era unha meta, fun facendo un outro traballo máis. Hai unha fonte ali. Ocorreuseme a facer unha imaxen, a imaxen de San Marcos, que tamén está, donei despois a Capella dos Santos Reis. Ten a capa toda en ondas, que é unha preciosidade. Como tamén fixera un traballo sobre os muiños, que fora o primeiro traballo que eu fixera desta natureza, dixen, coño, pois vou a ver se son capaz de facer un muiño. E collín, dixen, bueno, pois vou intentar facer un muiño á escala, o sea, 4 veces máis pequeno que un muiño normal, un 25%. E, bueno, salvo na dimensión total do muiño, que me adapteime un pouco máis ben que a escala
a plataforma de que dispuña, o resto sí está todo feito así, a escala, e bueno, pois, tamén fixe un muiño que tedes aí tamén para ver. A única cousa que podo dicir que a veces non se di é importante que todos estes traballos que eu máis ou menos fixen, se é que sirven para algo, se de verdad aportan algo á vida de Bueu ou á historia de Bueu ou aos vindeiros que veñan que poidan encontrar algo, eu teño yo que agradecer tamén a miña muller, porque non é que os fixera ela comigo, pero ela consinteume que eu os fixera e quedarse sola moitos días para eu, porque eu marchaba por aí, claro, o traballo do campo hai que facelo pateando e tal, entonces e ela consentía e sempre me animou a que os fixera. Cando Manolo empezou con esas cousas, pois a mí gustábame, pero gustábame de verdade, non é dicir, non, gustábame. É como miraba que as cousas que facía, que todas iban correctas, pois a mí gustábame, ben? E dicía, bueno, para estar na casa hamos de ter tempo. E anos de sobrar, así que vaite a facer o que teñas que facer. Os investigadores posteriores a Aldao non existirían sin el. Si el non fose o motor que o impulsou, que fixo que despertou esa sensibilidade, o mellor habería outras persoas, non o sei, pero foi el. E entón todos os que despois nos ocupamos en algún momento con maior ou menor intensidade sobre estes temas, o fixemos pola súa inspiración. O legado que ele deixa al lado é amplo a nivel humano, que é moi grande porque ten moitos amigos, é moi querido, por la forma de ser, como decía antes, é unha persoa generosa, cando precisas calquer cousa do seu traballo non ten ninguna dúbida en pasalo. Penso que ten que ser un personaxe que merece moito reconocimento de parte do Concello, de parte da veciñanza e desde logo da Xunta de Galicia, porque este museo é un museo da Xunta de Galicia e a comunidade autónoma ten unha débeda moi grande con esta persoa. Ademais do moito que me ensinou, a mí fíxome pasar moi bons momentos, navegando xuntos, camiñando xuntos, porque realmente a cantidad de camiños que fixemos, Homero definía a amizade como dous que marchan xuntos, non? Pois eu creo que eso define perfectamente a miña amizade con Aldao. Sempre atopei nel unha palabra de inspiración, unha idea orientadora, sin pretendelo, simplemente charlando como amigos, non? E esta sabiduría que me regalou, pois é un privilexio e unha sorte que tuve de compartir con él.